Pois con esa reflexión, Bueno, se che parece, sinto María pasarme. No, moitísimas grazas, foi moi interesante escoitarvos a todos. Vamos a abrir de inmediato para o público, para que fagan as súas reflexións, comunicacións ou ideas. Mentres tanto, decirvos que, efectivamente, Enrique, que xa hai casos de denuncias para Monsanto a agricultores americanos e de Cargill tamén. Hai moito xa feito en dereito ambiental que amosa que, efectivamente, son os propios agricultores que agora non teñen o dereito. Están sendo penalizados con multas e sancións bastante elevadas por ter empregado sementes autóctonas deles que foron rexistradas con unha chamalle, non sei como chamarlle porque non solamente é dereito de explotación, é dereito de uso, é dereito absoluto hacia estas compañías internacionais e xa hai moita evidencia nese sentido, nese senso. Entón, faz moi ben alertarnos sobre todas esas posibilidades que están completamente aí, que están á orde do día, e te agradecemos moito non só o traballo que faz para nós, senón para as xeracións futuras. Abrimos comentarios, ideas, suxestións. Alguén quere profundizar en algo, algunha outra idea, algunha outra perspectiva? Pois sí, adiante. Bueno, realmente me pareceu a xornada de hoxe da tarde moito máis interesante que a da mañá, sin lugar a dudas, e é lamentable que estemos tan pouquiña xente aquí, non? Eu quero comentar dúas cousas, e está relacionado ca primeira intervención que hubo, e facías alusión a 3 elementos esenciales que había que ser consciente deles. Uno que era así. Non se escoita? Ahora sí. Un elemento que había que ter en conta era a situación de urxencia ou de emerxencia que había no cambio climático. E un segundo que ti apuntabas era o tema da complexidade do problema. A min esos dos tres que citaches, me resultan, digamos, algo amenazantes. E vouche explicar por qué. O da emerxencia, e non dudo que exista, pero sempre que se predica unha situación de emerxencia, sempre se plantea as cousas en términos de supervivencia. É dicir, nos va a vida en que isto non siga sendo así. Cando as cousas se plantexan nestos términos, sempre hai alguén que non ten capacidade de poder decidir que é o que quere facer ca súa vida. Ese é un dos problemas que hai. Pasou tamén durante a pandemia. Durante a pandemia se planteou as cuestións en términos de supervivencia. Entón, había que facer o que fixera falta, tendo en conta as recomendacións científicas que había encima da mesa, para que as persoas poderan seguir vivindo, para que non houbera mortes. Outra vez se volve a plantexar a cousa nos mesmos términos e iso a mí preocúpame porque cando se fala do cambio climático se fala de como vivo, de como vivimos. Se está falando diso, de como vivimos. E eu creo que ningún científico, ni ninguna persona experta tenga capacidade moral para decir cal é o umbral a partir do cal as persoas non podemos vivir dunha maneira ou de outra. Cal é o límite? Eu creo que iso é algo que debemos decir ás persoas en comunidade. É algo que non podemos renunciar a él. E a segunda é que cando se fala de complexidade, o que se fala é de globalización. Este é o problema. Canta máis globalización existe, máis complexo é analizar todos os datos e as variables que interveñen para dar unha solución. E aí intervén a inteligencia artificial. Claro, efectivamente, a IA permite que unha gran cantidad de datos se poñan encima da mesa, se procesen e se chega a ter solucións globais. Pero unha vez máis, con ese tipo de plantexamento, salen excluídas as solucións locais. Quedan excluídas as solucións locais, que, por outro lado, non son solucións complexas, como se acaba de comentar aquí, son solucións que están basadas no sentido común e na capacidade de aunar vontades. Por iso que, claro, as cousas están... Hai un diagnóstico co que eu coincido, pero me preocupa moitísimo, e eu digo seriamente, as políticas que se poñen encima e quen as pon encima. A mí, iso é o que quería dicir. Pois moitas grazas. Non sei se queres contestar polas... Pois sí, pola alusión, adiante. Moi brevemente, porque ademais pode ser que queiran decir tamén o resto do público. Sigo, en termos xerais concordo contigo. Realmente, cando eu falo de urxencia, non falo de urxencia, o sea, non intento definir en que maus exclusivas recae as intervencións.
Quero decir que realmente a velocidade a que están sucedendo os cambios supera en moitos casos a capacidade de reacción que podemos ter como sociedade no seu conxunto, incluindo toda a diversidade desa sociedade, e está en conexión co segundo aspecto de complexidade. Para nada quero equiparar ese concepto de complexidade ao concepto de globalización, de feito é o contrario. Tuve que ir moi deprisa, porque a miña idea era poñer moitas ideas, e a veces, pásome un pouco de demasiadas ideas e tal, sin entrar na profundidade de vida, non? Probablemente este foi un dos casos. Ao contrario, o que intento falar é da complexidade do sistema, e particularmente os dous elementos que quería destacar era, por unha parte, a complexidade social, en certa maneira, é dicir, cando precisamente falabas do concepto do COVID, un dos institutos de referencia, o Instituto Santa Fe, que traballa con temas de complexidade, de ciencias da complexidade, comentaba o seu presidente hai pouco, pois nunha entrevista, de feito nun debate, relacionado co tema do COVID, dixeron eles mesmos, que están afeitos a analizar a complexidade, o que lles sorprendeu no tema do COVID é que eles pensaban que a complexidade iba a estar en determinados elementos de reacción, digamos, a unha crise sanitaria, e que en realidade o que apareceu como máis complexidade foi a diverxencia nas opinións que podía haber nas distintas sociedades sobre como atallar os problemas desa pandemia. Desde as cuestións máis que poderíamos definir a mellor como racionais ou etcétera, hasta as asociacións das vacunas aos 5G ou a fuxida a comprar cantidades masivas de papel higiénico. É dicir, había todo un espectro de reaccións coas que non se contaban, digamos, pensando que, digamos, as perspectivas podían estar no outro lado. E refirme un pouco máis a eso. É dicir, a complexidade de ser capaces de pensar absorbendo toda esa diversidade un pouco de elementos que podes ter nunha sociedade. Non o contrario, de feito. Non sei se tal. De feito, comentaba tamén o de innovación, e tamén aproveito porque decías, non falo de innovación tecnolóxica tal e como se contempla habitualmente. Moitas veces hai procesos de innovación social, é dicir, de formas nas cales organizarse, como intentaba decir así moi rápido, iniciativas moitas veces a nivel local que se experimenta e que funciona, como pode ser, de feito, a vosa, un pouco coa vosa fundación, e a coordinación entre diferentes iniciativas para buscar solucións a obxectivos que poden mostrarse como comuns, e que eso seña unha corriente de innovación. Refírense, que poda facer algún tipo de fractura en tendencias habituais, máis monolíticas que podamos ter na sociedade. Non sei se me explico ou se respondo máis ou menos ás túas inquedanzas. Sí, a única, se me permites, con esta intervención, o único que é relevante. Non, o digo por unha cuestión, porque vivimos dunha maneira moi individualizada, é dicir, digo que as persoas vivimos dunha maneira moi individualizada, quero dicir, nos convertimos en individuos sin soportes sociais de ningún tipo, é así, é evidente, por iso que moitas veces non hai ámbitos donde poder plantexar cuestiones que afectan a unha vida sana, a unha boa vida, non? Quer dicir, e iso é así, eu vivo no Concello de Brión, vale, e teño unha pequeniña parcela que non exploto agrariamente, vale, pero cal é a cuestión? En un ámbito urbano-rural, que efectivamente estou moi de acordo con esa acepción, non existen vínculos sociales de ningún tipo. Está destruído, os vínculos sociales están destruídos. E ante esta situación real da vida cotidiana, que é o que ocorre? Que o que pesa son dúas cousas, vale? Unha, o que diga a ciencia, vale? E o poño entre comillas, o que diga a ciencia, o que diga a tecnoloxía, e outra, o que digan as institucións. E entonces así nos vai o ciudadano a pé. E isto é algo que eu sinto unha verdadeira desprotección como ciudadano cando resulta que se está falando de cuestiones vitales que afectan aos elementos máis esenciales da miña vida. E isto está pasando, non? E unha prova do que ocorre é que un foro onde se podía falar destas cousas, pois prácticamente non ten eco. E isto tenos que facer reflexionar, e eu teño reflexionado moitas veces, non? E é que realmente esa falta de soportes sociales, colectivos, é produto dunha cousa que eu dixen pola mañá, que son as reglas do capitalismo.
Eu lamento moitos, que son as reglas do capitalismo. Son as reglas do capitalismo que nos levaron aquí, claro, porque eu recordo cando estaba en Santiago e na plaza viñan todas as paisanas a vender o excedente, vale, e sin embargo eso se desmontou. E hoxe o que se vende na plaza é o que se compra aos mayoristas. É que a cousa é así, non? Entonces, ao final, somos insensibles e, claro, cando actuamos en función do imperativo de necesidade. Cando o imperativo de necesidade funciona, cando reaccionamos. E mentras as reglas que están imperando neste momento non cubran as necesidades sociales básicas, seguiremos nesta tonía. Eu sou moi escéptico, moi escéptico respecto desa capacidade de presión, moi escéptico, pero bueno, ese era o sentido, unha segunda explicación do que quería decir, non? Pois moitas gracias pola tua reflexión. Só unha cousa sobre isto último. Como dice un colega meu ali do traballo, como que dice, como se dice, expectativas baixas pero ambicios altas, sabes? Eso é basicamente o que temos. Eu tamén son bastante escéptico, bastante pesimista, e canto máis ando o tempo máis pesimista, pero eso non me vai quitar de pelear, esa é a cuestión. Pois nun plan un pouco peleón vai a pregunta seguinte para Enrique Mabel. A seguinte, estiven a escoitaros con moitísima atención todo o que presentaste dese. Hai unha cousa que me intriga como persoa que tería como objetivo de preservar e conservar. Ademais desa iniciativa que estades vos a elaborar con moita meticulosidade, moito cuidado, moito amor propio e moito amor por todo, quería vos preguntar se pensastedes algunha vez en como, por exemplo, definitivamente defenderse da posibilidade de que esas sementes maravillosas sexan despois registradas por multinacionais. Pensastes nesa posibilidade de que estades a pensar? Porque a mí se me ocorren cousas que non quero nin decir en alto, pero gostaríame que, desde a perspectiva de conservación ambiental, desde a perspectiva da nosa propia naturaleza, que se pode facer e como estades pensando en facer? Porque desde a perspectiva económica é moi xugoso o que estades a facer, moi interesante, moi interesante. Sí, o problema, que é un problema claro, é dicir, se eu collo a un agricultor e lle digo, mira, ti tes que vivir do teu traballo neste mercado que está tal como está montado, pero para vender tes que ter un vendedor que promocione. Tes que ter, pois, unha páxina web. Tes que ter unha serie de cousas e o agricultor que me vai a decir que non pode asumilo. Entón, a idea de asociar agricultores e crear comunidades de produtores implica ter tamén uns servicios jurídicos que sigan de cerca todos estes cambios que se están a producir para advertir e para mobilizar a xente. É dicir, un agricultor ailladamente non pode ter acceso, non ten acceso, bastante ten con estar traballando toda a noite, todo o día. Entón, queremos darlle outra información, é dicir, servicios jurídicos e que traballen en rede. É dicir, por exemplo, antes falaba de rotacións, pois, un agricultor non ten que sementar todos os anos. Este ano te toca millo, pero como hai que rotar por racións de manter a fertilidade da terra, o ano que ven te toca cebolas. E que compartan. E que compartan maquinaria. E que compartan residuos. Por iso, antes esquecime de falar de economía circular, que é fundamental. É dicir, se eu produzco galiñas, teño a ventaxa que as galiñas cagan. E con esas cagadas ti podes montar un compost fantástico para as hortalizas dela. E o resto das hortalizas poden comer as miñas galiñas. É dicir, residuos cero. Eso é economía circular. Pero claro, necesita un asesoramento xurídico importante. Pois, perdón, e además, contestando... Sí, escoitase. Contestando tamén a túa pregunta, é que, falando de economía circular, isto é relación social circular tamén. É romper esa mala dinámica, esa individualización brutal. O sea, ao final é soidade pura e dura, absoluta. Nos, o lugar onde vivimos, estamos a 12 kilómetros de Santiago de Compostela. Este lugar onde venden todos os turistas do mundo mundial. Este lugar masificado. Bueno, pois o lugar onde nos vivimos, nada máis que a 12 kilómetros de aquí, parece que vivimos noutro mundo. A xente xa non se comunica, ali non se fala. Nos teñamos unha veciña que morreu hai anos, morreu mal, ademais, e dicía, aquí en Lampai xa non falamos nin coas vacas.
Entre outras cosas, xa case non quedan vacas. Quedamos 4 vellos por ali bailando a jota, pero xustamente con este proxecto de corredores, o que tería tamén ese sentido de crear comunidade, é dicir, de volver, como cando se facían antes os labores agrícolas. Toca plantar as patacas, ahora vamos todas. Eso crea tamén unha relación, unha posibilidade de relacionarnos entre veciñanzas. Nos, por exemplo, intentamos lanzar unha asociación de veciños que había na parroquia de onde somos nós. É dificilísimo intentar darlle a volta a determinadas dinámicas que se foron creando, de dinámicas nada, é dicir, porque unha dinámica parece que é algo como que se move, non? E isto é quieto, parado. Sacar a xente da súa casa para que se interese por aquelas cousas que lle están afectando é un esforzo brutal que a maioría das veces se ve. Intentamos poñer películas, eu ando coa historia de crear un club de lectura para as 4 vellas de ali, pois podíamos pasalo guai. Non sei como che diga, é que é dificilísimo. Sabes para o que se move a xente ali? Para montar un partido de fútbol. Mira, tíos, ese tipo de historia que me parece, pareceme moi ben, pero que a xente nada máis que se comunique para darlle patadas a un balón, eso quere, é dicir, denota cousas. E denota, sobre todo, pois eso, que se lle dá importancia, se lle dá valor a historias que, ao final, o que fan é apartarnos, separarnos, porque dali, os rapaces, incluso para xogar ao fútbol, teñen que sair dali tamén. É dicir, non hai un pouso, non hai. E é dificilísimo. A individualidade é cada vez máis brutal. É un afastamento terrorífico. E iso tamén nos leva a que nun determinado momento, se queres plantexar un problema que nos afecta a todos, nos ali hai uns anos, houve uns lumes, pero terroríficos. Non saímos todos voando, pero de puro milagro. Vimos cruzar o lume, nin cortalumes, nin narices. É dicir, cruzaba a carretera dun lado para outro, era unha cousa totalmente desbocada. Bueno, volveron medrar os eucaliptos, estamos rodeados, estás incumplindo todas as legalidades. Canta xente se moviliza para isto? Sabes cantos? No noso caso, este señor e máis eu, 2. Temos interposto un contencioso administrativo. Somos os únicos. É moi complicado darlle a volta, porque xa se avanzou moito na descomposición, no desmantelamento dun modo de vida. E darlle a volta é complicado. Sinto ser tan obxectiva. Absolutamente realista. María Xosé quere dicir algo, Emilio tamén. Se me permites, tamén che fago unha pregunta a vez, vale? Porque me encantou tamén escoitar a unha muller tan culta como a ela, que fai referencias lingüísticas, a vez que referencias históricas, a vez que referencias contextuais, é bastante especial. Entón, déchesme un novo concepto que eu non sabía. Urbanormatividade, vale? Que ven a falar, que describe tal cual o que vos, de determinada maneira, estades a contar. E eu quería che preguntar como sería posible, se pensamos dunha forma máis sostible todos en común, se hai unha maneira de activar o que sería unha econormatividade. Ese sería bo. Bueno, para empezar, porque a mañá se falaba moito e tamén de pago. Sí, bueno, sí. Claro, si monetarizamos todo é moi difícil. Non me refiro a eco e de economía. No, pero é que está vinculado. É dicir, vivimos nun mundo que se bueno, sí, que se monetarizou. Todo ten que convertirse en cartos. Porque todos os cartos se necesitan. Porque... Sí, pero el dío, se non lle pagas á persoa, non o pode facer. Pero eso é certo. Pero eso ten que establecer uns límites. Si entendemos, me estaba referindo, en onde poñemos o foco. Si poñemos o foco nos individuos e na responsabilidade individual, estamos falando dun estilo de vida, de que tú recicles, de que non sei que, está moi ben, Para min, para conseguir eso, temos que falar do sentido do límite e
como queremos vivir e facer unha vida vivible e habitable. Pero non para uns cuantos. E iso supón mudar os esquemas. Claro, pero en onde hai que poñer o foco? Ti mesmo decías, nas industrias, nas multinacionais, pero aí non se pon o foco. E daí derivan os problemas. Nas multinacionais farmacéuticas, nas multinacionais como Coca-Cola, como Nestlé, que consumen auga, que consumen... E contra eso, contra o que están luitando todos estes grupos, contra a minería extractiva, e non hai falta ir alá. Se pensamos no noso territorio, mina de Touro, minas de Sanfins... Entón, de que estamos falando? En onde poñemos o foco? Quen quere poñer o foco nas industrias, nas multinacionais e nas institucións políticas que teñen que xestionar? E ese é un traballo costoso, que ten que ir unido tamén a un traballo persoal de responsabilidade. Non podemos decir que miramos para outro lado, porque isto é iso que se chama o que todos sabemos. Pero que facemos? Indiferencia. É un contrato que ten a sociedade de indiferencia. Ti sabes o que está pasando, pero miras para outro lado. Claro, a mí tampouco me gusta falar de emerxencias, porque emerxencia é o que eu diría é unha desgracia e que en un determinado momento tes que ir. Pero unha emerxencia, pois poñe o exemplo do terremoto ou podemos poñer o exemplo agora das inundacións. Claro, ou cando se construen barrancos polos que ten que baixar, eso se sabe. Ou cando se construe edificios en riba de marismas ou de... e se abren grietas ou se utilizan os materiais que non son os axeitados. Entón, eu creo que aquí a cuestión está en que non vai haber cambios se non é un cambio colectivo. Primeiro, que é difícil, claro, non vai a ser un cambio da noite para a mañán. Levamos con a Revolución Francesa desde 1700 e pico, levamos desde 1948 cos dereitos humanos e ya vemos como estamos. É dicir, a revolución non vai a vir porque non temos un sitio solo en donde petar. Antes decías, como se chamaba? Palacio de Invierno, la Bastilla. O se calea en donde tens que tocar, porque hai unhas ramificacións. E en estes momentos hai globalización, pero a globalización neoliberal non lle está dando frutos económicos. Cal é o modelo ao que vamos? Ata agora, ese crecemento dos límites leva a unha voracidade que devora todo. E claro, ese é racional. Eso... Sí, estamos de acordo. Xa non é que haxe outras racionalidades, pero a donde conduce? Cando as desigualdades sociais están medrando, pero dunha forma terrorífica. Cando vemos que non podemos controlar ningún virus, porque esta filósofa Val Plumbo vivía en Australia e levaba unha vida moi metida. De feito, Plumbo é o nome da montaña onde vivía, non é o seu nome original. Bueno, pois esta saiu un día nunha canoa, ali a unha lagoa que tiña, e resulta que un cocodrilo a colleu, a mordeu, a deixou destrozada e como pudo tuvo que andar porque onde vivía 40 ou 50 kilómetros e estuvo. E reflexionaba, claro, non é que nos comamos os animais, é que os animais tamén nos comen a nos. E o que non somos conscientes é do que iso significa. Esa cadena, e os virus e as bacterias tamén están. Está claro. Entón, se non temos esa retícula, Moi boa recolleta.
Non hai un Entón, cambio menos que claro, se non é o problema de non queremos comer carne, non, eles nos comen a nós. Pero aí hai unha cadea que cando se rompe se muta e eso sabemos. E dá igual. Entón, a revolución do oikos que din as ecofeministas, da casa, da terra, do territorio, ten que mudar e ten que haber unhas precondicións ecolóxicas. E iso non vai a vir de arriba. Ni vai a vir de grandes teorías, porque as teorías se nutren das prácticas e as prácticas das teorías. Entón, non vamos a ter salvadores, e o ecofeminismo nunca foi o anxo do ecosistema como a muller era o anxo do fogar. Non hai solucións soteriolóxicas. Como non hai emerxencias en este terreno, hai urxencias. E a urxencia onde nos leva? A unha transición, pero unha transición que xusta. Non ao colapso. Estamos en transición, eu iso teño clarísimo. Totalmente. Por qué? Porque están cambiando As reglas. as reglas, pero non en un ámbito solo, sino en todos. Vimos de 50 anos de un neoliberalismo que destroza e que destrozou tamén a socialdemocracia e que leva a unha posición individualista. Tú eres el responsable de absolutamente todo e punto. E non pidas máis. Entón, eu creo que iso é o que está mudando e que a transición temos que conseguir que sea unha transición xusta. E falar menos de colapsos e de emerxencias e de... Bueno, pois, que podemos facer? Como pensamos e que estamos facendo? Vamos a dar agora a palabra ao noso último intervinte. Que pensas ti como van a evolucionar todos esos parámetros que nos acabas de amosar? Que políticas suxerirías? Como nos ves dentro de 50 anos? Eu xa dixen... Bueno, non se sabe. Que sabemos. Xa dixen que non era optimista, dentro, pero que había que traballar sobre eso. Ben, eu non sei se falaría de... Porque dixeche que políticas, que tal, que decisións? Non. Eu fiaríame máis, un pouco coincidindo co resto da mesa, non? O sea, falaría máis con organizacións máis colectivas e máis baseadas precisamente na interacción social e como intentaba comentar, na co-construcción de cuestións. É dicir, non é unha cuestión máis... Porque os ámbitos de decisión política moitas veces son relacionados co tema do goberno e a mellor había que entender o posible, digamos, espectro de solucións desde unha visión máis de gobernanza, pero entendendo gobernanza como a intervención dos diferentes actores que poden tomar decisións. En ese sentido, si é certo, como se falaba antes, temos unhas perspectivas moi individualistas e moitas veces é tremendamente difícil implicar a sociedade precisamente nese proceso de toma de decisións. Dous pequenos exemplos, se teño tempo para comentar. Un moi sinxelo, e xa que vexo aquí a persoas coas que estuve implicado, recentemente tuvemos un pequeno movimento en Lugo porque querían facernos unha... Bueno, eles dicen que non era, pero era basicamente un tramo de autovía de 3 kilómetros que desde ningún punto de vista técnico, eu son da área de proxectos de ingeniería, tiña razón de ser. Pero ni desde o punto de vista de proxecto de ingeniería, ni desde o punto de vista económico, ecolóxico, social. Intentamos facer unha certa movilización ao respecto e é tremendamente difícil a veces sin información, sin que a xente teña información adecuada, que exista unha motivación para a movilización, porque moitas veces un dos grandes problemas que tiña este trozo de autovía, parte de a súa poñer en cuestión a súa utilidade, digamos a nivel social, era que, para os que conocedes Lugo, pasaba polo Paseo do Rato, por unha das zonas de, podemos chamarlle infraestructura verde máis, digamos, necesaria
necesarias para a cidade de Lugo e máis adecuadas. Non? Basicamente o que se iba a cargar era pois, unha cantidade importante de carballeiras, pero non só eso, sino unha serie de elementos tamén a nivel cultural, porque é unha zona que basicamente é o interfaz, se o conocedes Lugo, o urbano-rural, digamos, como concepto, podémoslo traballar moito aí. E basicamente era unha interfaz entre o que quedaba de aproximación tradicional á agricultura e o que quedaba un pouco incluso da agricultura periurbana ou da maneira de interactuar que teñen a xente de Lugo e tal. Solo costou moito mobilizar a poboación, pero simplemente porque a xente non tiña nin idea de que era o que iba a pasar. Hai un montón de usuarios dese espazo, porque é un espazo común, e realmente entonces facer esa movilización costou moito e tampouco foi excesivamente perfecta, verdade? Bueno, hai por aquí xente que pode ter a súa percepción. E iso no sentido da individualidade. É tremendamente, sabes, as faltas de conexión social. Os únicos movimentos que hubo interesantes foi precisamente as organizacións de veciñanza de diferentes espectros, de acordo, que conseguiron mobilizarse para facer algo frente a eso. Entonces, volvendo, é un pequeno exemplo. O segundo exemplo que quería comentar ten máis que ver coas solucións a nivel económico. Non é o económico, bueno, ti eres economista, eu non o son, eu son enxeñero, así que corríxeme en calquera das cosas que podo decir. Pero fálase da solución económica, efectivamente asusta moito determinados espectros de solucións económicas que se poden plantexar. Pero un exemplo, despois de determinadas, da participación en algunhas redes, etcétera, nas que estiven hai tempo, que analizaba un pouco algunhas iniciativas a título individual de explotacións que decidiron facer outros tipos de agricultura, outros tipos de actividades no rural dentro de Galicia. Entonces, fixándose ben, había determinados eixos comuns, non homoxéneos de todo, había unha grande heteroxeneidade, pero así había dúas cosas que me parecían destacables, e que se salían totalmente do que podíamos entender como unha aproximación económica clásica, se queremos, nun sentido. Primeiro, que había máis sentido de colaboración que de competencia. É dicir, no caso das actividades económicas, o primeiro que se dice análisis da competencia, para ver cal é o teu segmento de mercado, non sei que, non sei canto, tal, sí, pero eu que observaba, sí, evidentemente, hai temas de competencia e tal, non vamos a ser inxenuos nese sentido, pero había moito máis temas de colaboración. Actividades económicas parecidas podían facer aspectos de colaboración de maneira que pudera ser xuntos a feiras, compartir elementos de custos asociados a registros sanitarios, bla, bla, bla. Eso é sorprendente. E o segundo, non sei como chamarlle, un espírito non expansionista. Moitas veces falabas con este tipo de xente e dicías, ou lles podías preguntar, na tua experiencia, se consigues un pouco como conto da leiteira, non? Se consigues unha produción tal, entonces podes expandirte mellor o teu mercado, non sei que. Non, eu quero conservar a miña calidade. E sei que para conservar a miña calidade nos produtos sei que podo distribuir hasta este punto e sei que podo... Entonces, formando tamén parte, digamos, dese espectro de solucións, o sea, a mellor facer un cambio de narrativas ou buscar novas narrativas para ver como entendemos outras formas de entender precisamente a actividade económica. Entonces, non tanto solucións top-down, é dicir, que veñen de arriba, senón facer unha co-creación das solucións. Eu penso que se temos solución a mellor vai por aí, non sei. É a miña opinión, vamos. Estupenda opinión. Temos aquí a presidenta da Consello da Cultura Galega que non sei se nos está a esperar para pechar a mesa. Non, el quere falar. Pois adiante. Adiante, Enrique. É un minuto, únicamente comentar dúas cousas. Unha, dentro de Corredores Verdes, que é moito máis complexo, moito para máis tempo, nos queremos promover unha relación directa produtor-consumidor, creando rutas de sendeirismo, degustacións, que é fundamental. E nós estamos colaborando tamén con moedas locales. Con moedas? Moedas locales. A savia. Por exemplo, eu no Monte de Couso vou a consulto, eu non cobro, me pagan, pois cada consulta 5 sabias. E logo vou a cooperativa e digo, dame esta mermelada, cantas sabias, tal. É unha moeda local fantástica. Estupendo. É como un troco. Sí, claro. É como un troco sin intervención do Estado en absoluto. Definitivamente estas solucións salirse do sistema. Moi interesantes, innovadoras. Somos unos antisistema. Non necesariamente. Sí, no, para...
Bueno, pois, coido que con isto podíamos dar por concluída a sesión, mas quero preguntar se hai alguna outra pregunta, necesidade do público, se xa ven aquí, se xa ven os que estén en stream. Non hai ninguén agora mesmo, así que dar as grazas a todos os asistentes de hoxe e pola mañán, agora pola tarde, que case son as 8 da tarde, aquí levan desde o principio da mañá. Moi agradecidos, todos estamos por os vosos comentarios, suxestións, e eu especialmente moi agradecida as persoas que me acompañaron hoxe en ilustrar estas problemáticas que coido que son fundamentais, das que apenas se fala, especialmente darlle gracias ao Consello da Cultura Galega por ternos permitido abranguer estes temas cando son moi necesarios, pero non especialmente, como diríamos, típicos hoxe en día. Así que moitas grazas por todo, grazas pola confianza demostrada. Esperamos que non sexa a última vez que nos convidan a falar destas cousas, porque hai moito que falar, hai moito que partillar para buscar unha solución un pouco máis sostible e achegarnos a unha mellor calidade de vida que é o que queremos ter. Grazas a todos e a todas e ata a próxima vez que nos vexamos. Foi un placer. Moitas grazas.